Xerardo Fernández Albor foi unha das pezas fundamentais da historia galega do século XX e, sobre todo, un dos principais arquitectos da Galicia autonómica, da que hoxe todas as galegas e todos os galegos estamos a disfrutar. A débeda de gratitude que ten esta terra con Albor é tan grande que probablemente necesitemos moitos anos para poder comprendela en toda a súa importancia. Débeda de gratitude ao presidente Albor como primer presidente da Xunta, como intelectual, como doutor e como galego. Como primer presidente da Xunta foi o máximo exponente dun dos fundamentos da política galega, o sentidiño. Albor presidiu Galicia nunha época na que todo estaba por facer e el deixou no feito, pero sempre con humildade e coa prudencia que o caracterizou ata o final.